Bueno, boa tarde a todas e a todos. Damos comenzo a este pleno ordinario correspondiente ao xoves 4 de setembro de 2025 e empezamos pola aprobación das actas de varias sesións anteriores. Temos 3 actas para aprobar. Primeiro, a acta da sesión do 3 de xullo de 2025. Hai algunha alegación? Hai algo que queda aprobada entonces por unanimidade? A acta correspondiente á sesión extraordinaria do 8 de xullo a acta número 8 do 10 de xullo de 2025. Algo que alegar? Nada, pois aprobada por unanimidade. E a terceira correspondente á sesión extraordinaria número 9 de 18 de agosto de 2025. Algo que aclarar ou que alegar? Nada, pois aprobada por unanimidade. E agora sí que damos xa ao inicio do que son os puntos da orde do día do pleno. O primeiro punto é a aprobación da conta xeral do exercicio 2024. Señora secretaria. Vale, antecedentes. Formada a conta xeral do exercicio 2024 pola intervención municipal, foron comprobados os libros, documentos e xustificantes oportunos, así como toda a documentación anexa á mesma exixida pola legislación vixente. Emitiuse informe sobre o expediente o 23 de maio de 2025. Segundo, ditaminouse favorablemente pola Comisión Especial de Contas o 20 de xuño de 2025 a proposta de acordo. Someteuse a información pública, logo de canto antecede, procede ao Pleno do Concello que adopte o seguinte acordo. Primeiro, aprobar a conta xeral do Concello do Barco de Valdeorras correspondente ao exercicio orzamentario 2024 que queda cumpridamente xustificada e integrada polos seguintes documentos: balance, conta de resultado económico patrimonial, o estado de cambios do patrimonio neto, estado de fluxos de efectivo, estado de liquidación do orzamento e a memoria. Ademais, as contas anuais da propia entidade local unes a seguinte documentación: acta de arqueo das asistencias en caixa referidas a fin de exercicio, notas ou certificacións de cada entidade bancaria dos saldos existentes nas mesmas a favor da entidade local referidos a fin de exercicio e agrupadas por nome ou razón social da entidade bancaria. En caso de discrepancias entre os saldos contables e os bancarios, apórtase o oportuno certificado ou estado de conciliación. Segundo, render a conta xeral do exercicio 2024 na forma que legalmente se establezca ao Tribunal de Contas. Gracias, señora secretaria. Ben, saben que todos os anos, cando me toca falar da conta xeral, sempre digo o mismo. A conta xeral é un documento técnico, non é un documento político, simplemente é un recopilatorio, unha radiografía do que ocurriu durante un ano a nivel contable dentro do Concello. Polo tanto, non é máis que, neste caso, fiscalizar o traballo dos técnicos, non é fiscalizar o traballo dos políticos. E, sin máis, xa a señora secretaria deu conta de todo o que leva, e perdón pola redundancia, a conta xeral, así que pasamos ao turno de intervencións polo BNG. Moitas grazas, boas tardes. Tal como sinala o informe de intervención, hai equilibrio patrimonial e financeiro, e no apartado de análise financiera di a relación de equilibrio é positiva e o coeficiente de financiamento é positivo. A ratio de liquidez a curto prazo continúa a ser un bo dato. Desde a intervención sinálasenos nunha consello ao pleno que distingamos que unha cousa é a aprobación técnica da conta xeral e outra a aprobación da xestión económica. Nós estamos a favor da aprobación técnica, pero na xestión económica gustaríanos que aparecesen unha serie de obras que nos propuxemos, non? Desde o acondicionamento do Salgueiral ou a casa da mocidade. Por iso, ímonos abster. Vale, por nuestra parte, nos reiteramos siempre en lo de anteriores plenos. Perdón. A voceira do Partido Popular. Vale, boas tardes. Ahora dou o meu argumento, que é o mismo que todos os plenos. Ante un informe desfavorable non podemos votar a favor, por eso vámonos a abster, posto que reflexa que non se está realizando polos medios de actuación estipulados por falta de recursos. Por eso ímonos a abster. Ben, pois eu simplemente decir o mesmo que dixen antes, é dicir, non estamos aquí valorando a xestión económica que fai este grupo de goberno, senón a xestión técnica, é dicir, o recopilatorio de toda esa documentación que hai que mandar ao Consello de Contas. E, sin máis, se non hai ninguna outra intervención, pasamos a votar. Votos a favor? En contra? Ningún. Abstencións? 7 abstencións. 9 a favor e 7 abstencións.
Pasamos ao seguinte punto da orde do día, o punto número 5, que é dictame da Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deportes, Xuventude e Turismo, celebrada o 4 de xullo, sobre a proposta dos festivos locais. Señora secretaria. A Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deportes, Xuventude e Turismo o 4 de xullo de 2025 dictaminou favorablemente por unanimidade a seguinte proposta de acordo. Primeiro, propoñer ao órgano competente a determinación como días inhábiles no termo municipal do Barco de Valdeorras no exercicio 2026, declarándose festivos locais as seguintes datas: venres 22 de maio de 2026, día de Santa Rita, e luns 14 de setembro de 2026, día do Cristo. Segundo, dar traslado da certificación do presente acordo ao órgano competente. Bueno, pois xa o dixo todo a señora secretaria, eses dous días serían o venres 22 de maio de 2026, o lunes 14 de setembro de 2026. Hai algunha intervención? Se non hai ninguna intervención, votamos a favor por unanimidade. O seguinte punto da orde do día é o dictame da Comisión Especial de Contas celebrada o 1 de setembro de 2025 sobre recoñecemento extrajudicial de crédito 8/2025, aprobación en relación de xustificantes de gasto por un importe bruto de 3.144,83 euros. Señora secretaria. A Comisión Especial de Contas, en sesión ordinaria celebrada o 1 de setembro de 2025, dictaminou favorablemente por 4 votos a favor e unha abstención o seguinte proposta de acordo. Primeiro, levantar o reparo formulado pola intervención municipal o 19 de agosto de 2025, resolvendo as discrepancias e continuando coa tramitación do expediente, xa que, aínda que se incumpre o principio da anualidade orzamentaria, trátase de servizos e suministros gastos necesarios efectivamente prestados polos respectivos proveedores actuantes de boa fe que non deben quedar en situación de indefensión debido a este incumprimento, resultando o Concello obrigado ao pago e incorrendo en caso contrario nun enriquecimento injusto da Administración. Segundo, aprobar a totalidade de facturas e xustificantes de gasto da relación número 2517, da que forman parte un total de 5 xustificantes de gasto por importe total líquido e bruto de 3.144,83 euros e recoñecer extrajudicialmente con cargo aos créditos do orzamento vixente o crédito derivado da aprobación das mesmas. Terceiro, autorizar dispoñer o gasto e recoñecer as obrigas derivadas da aprobación dos gastos anteriores con cargo ás aplicacións orzamentarias e importes que constan na relación 2025-17, da que forman parte un total de 5 xustificantes de gasto polo importe líquido e bruto de 3.144,83 euros. Cuarto, aprobar as indemnizacións por razón de servicio do persoal municipal e por gastos realizados no exercicio do cargo dos cargos electos correspondentes ao exercicio 2024 que constan na providencia da Alcaldía de data 19 de agosto de 2025 por un importe total de 591,34 euros e autorizar e dispoñer o gasto e recoñecer as obrigas derivadas das sinaladas indemnizacións con cargo ás aplicacións orzamentarias seguintes: 912.231 a partida orzamentaria por importe de 564,67 euros e a 912.230,00 por importe de 26,67 euros. Gracias, señora secretaria. Intervencións. Benedá, non? Partido Popular. O informe conclúe que hai gastos mal xustificados e por eso nos vámonos a abster. Moi ben, moitas gracias. Pasamos a votar. Votos a favor. 12. Abstencións. 4. Queda aprobado. O seguinte punto da orde do día é o dictame da Comisión Especial de Contas celebrado o 1 de setembro de 2025 sobre o expediente 2/2025 de modificación do orzamento. Señora secretaria. Na Comisión Especial de Contas, en sesión ordinaria celebrada o 1 de setembro de 2025, ditaminouse favorablemente por 4 votos a favor e unha abstención a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito sobre o vixente orzamento do exercicio 2025 na modalidade de crédito extraordinario número 2/2025, financiado con cargo ao remanente líquido de tesourería para gastos xerais e por importe de 80.000 euros para financiar gastos coa seguinte desagregación. Aplicación orzamentaria 450.632,26, 80.000 euros, que sería a Administración Xeral de Infraestructuras mellora nas escolas rurais de Santigoso e Veigamuiños. O recurso ao crédito extraordinario considérase necesario dado que non existía crédito dotado con anterioridade. Os conceptos de ingresos a empregar para a súa financiación serán o remanente líquido de tesourería de gastos xerais, aplicación orzamentaria 870,00 por importe de 80.000 euros. Queda acreditado, segundo a memoria da Alcaldía, o cumprimento dos requisitos que establece o artigo 37.2 do texto refundido da Lei de Facendas Locais en materia orzamentaria, así como o Real Decreto 500.990 de 20 de abril, que son os seguintes: carácter específico e determinado do gasto a realizar e a imposibilidade de demoralo hasta o exercicio seguinte.
a inexistencia no estado de gastos do orzamento de crédito destinado a esta finalidade específica. Segundo, aprobar inicialmente a modificación do anexo de inversións para o ano 2025 do Concello para dar cabida á modificación do crédito anterior. Terceiro, dispoñer a publicación do presente acordo no tabuleiro de editos electrónico do Concello e no Boletín Oficial da Provincia conforme ao establecido na normativa das facendas locais. Se transcorrido o prazo da exposición ao público expresado no artigo 169.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Facendas Locais, non se presentan alegacións ou reclamacións, o presente acordo enténdese elevado a definitivo. En caso contrario, o Pleno disporá do prazo dun mes para resolvelas. Gracias, señora secretaria. Bueno, saben vostedes, isto xa se deu conta en algunha comisión, forma parte de un proxecto, concretamente dunha subvención que nos otorga o Concello o Grupo de Desenrolo Rural, o GDR, que vai a aportar 42.000 euros para este proxecto e o Concello vai aportar o resto. O orzamento pasa de 100.000 euros e o que facemos pois, é facer esa modificación orzamentaria, dotar orzamentariamente, porque non existía partida no orzamento que temos vixente, polo tanto, dotase orzamentariamente esa partida coa parte que nos toca ao Concello, que ao mellor non chega aos 80.000 euros, pero vamos a ser máis prudentes e a modificación faise por esta cantidade. Polo BNG, nada. Partido Popular, non hai intervención. Votos a favor. Abstencións. A favor 12, abstencións 4. Gracias. Seguimos o seguinte punto da orde do día, que sería o punto número 8, dictame da Comisión Especial de Contas, celebrada o 1 de setembro de 2025, sobre modificación do Plan Estratégico de Subvencións. Señora secretaria. A Comisión Especial de Contas, en sesión ordinaria celebrada o 1 de setembro de 2025, ditaminou favorablemente por 4 votos a favor e unha abstención a seguinte proposta de acordo. Aprobar a modificación do Plan Estratégico de Subvencións para o período 2024-26, segundo anexos 1 e 2 que están aquí no acordo. Gracias, señora secretaria. Ben, pois, como é preceptivo, temos que aprobar, hai que aprobar a modificación, porque realmente o Plan Estratégico de Subvencións foi aprobado no 2024, son planes trianuales, o que pasa é que este ano modifícase porque incluímos nese plan estratégico a subvención que se lle vai a otorgar á Asociación Asilival e á Fundación Florencio Delgado Gurriarán. Intervencións, polo BNG non hai, polo Partido Popular tampouco. Votamos, votos a favor, 12, abstencións, 4. Gracias. O punto número 9 da orde do día dice ditame da Comisión Especial de Contas celebrada o 1 de setembro de 2025 sobre expediente 2/2025 de modificación do orzamento do Concello do Barco de Valdeorras mediante suplemento de crédito financiado con remanente de tesourería para gastos xerais, modificación do anexo de investimentos do orzamento. Señora secretaria. A Comisión Especial de Contas, en sesión ordinaria celebrada o 1 de setembro, ditaminou favorablemente por 4 votos a favor e unha abstención a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito sobre o vixente orzamento do exercicio 2025 na modalidade de suplemento de crédito 2/2025, financiado con cargo ao remanente de tesourería para gastos xerais para financiar os gastos coa seguinte desagregación. As aplicacións que van a incrementar o seu gasto sería o Obradoiro de Emprego Valdeorras en Belez en 4, en suministros, asistencia social primaria, traballos realizados por outras empresas, Administración Xeral, equipos para procesos de información, Administración Xeral de Cultura, traballos realizados por outras empresas, instalacións deportivas, tamén traballos realizados por outras empresas, e información e promoción turística, outras transferencias, as aplicacións orzamentarias e os importes aí están desagregados. O recurso ao suplemento de crédito considérase necesario dado que non existía crédito suficiente dotado con anterioridade, queda acreditado segundo a memoria da Alcaldía o cumprimento dos requisitos establecidos no artigo 37.2 do texto refundido da Lei de Facendas Locais, así como do Real Decreto 500.1990, e que son as seguintes: carácter específico e determinado do gasto a realizar e a imposibilidade de demoralo ao exercicio seguinte, a insuficiencia no estado de gastos do orzamento do crédito destinado a finalidade específica. Segundo, aprobar inicialmente a modificación do anexo de investimentos para o ano 2025 deste Concello para dar cabida a modificación do crédito anterior. Neste caso, a aplicación orzamentaria 920-626-15 para equipos para procesos de información por importe de 20.000 euros. Terceiro, aprobar a modificación do anexo de subvencións para o ano 2025 do Concello do Barco de Valdeorras, de xeito que se engade un punto décimo que quedará redactado da seguinte maneira: con a cargo a aplicación 2025-432-48900, que conta con un crédito de 15.000 euros, aboaránse as seguintes subvencións nominativas por importe de 15.000 euros. Consello Regulador da Denominación de Orixe Valdeorras.
Cuarto, aprobar a modificación do Plan Estratégico de Subvencións para o período 2024-26 do Concello do Barco de Valdeorras, anexo 1, no que se refire a subvencións nominativas en materia turística para o ano 2025, dotando crédito de 15.000 euros para a subvención nominativa a favor do Consello Regulador da Denominación de Orixen Valdeorras, manténdose o resto do plan sen variacións. Quinto, aprobar a inclusión no Plan de Subvencións para o ano 2025 do Concello do Barco de Valdeorras no apartado correspondente a subvencións nominativas en materia turística para o ano 2025, dotando crédito de 15.000 euros para a subvención nominativa a favor do Consello Regulador Denominación de Orixe. Sexto, dispoñer a publicación do presente acordo no Boletín Oficial da Provincia conforme ao establecido na normativa de facendas locais, se transcorrido o prazo de exposición ao público expresado no artigo 169.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, non se presentan alegacións ou reclamacións ao presente acordo, enténdese elevado a definitivo. En caso contrario, o Pleno disporá do prazo dun mes para resolvelas. Gracias, señora secretaria. Bueno, pois prácticamente xa o dixo ela todo, simplemente do que se trata aquí non é unha modificación orzamentaria como tal, no sentido de que vayamos a dotar con máis orzamento ou que vayamos a incrementar ou disminuir o orzamento, simplemente un trasvase de unhas cantidades de unhas aplicacións orzamentarias a outras. A señora interventora entende que hai unha serie de aplicacións orzamentarias que poden estar escasas de aquí a final de ano e outras que perfectamente poden estar ter un excedente, polo tanto o que se fai é simplemente un trasvase de importes dunhas aplicacións a outras. Intervencións? Non? Partido Popular? Sí, mentres nos haya un informe desfavorable, vamos a votar sempre a abstención. Moi ben, moitas gracias. Ben, pois votamos, votos a favor 12, abstencións 4. Moitas gracias. E xa nos queda o punto número 10, que é unha previa ratificación da súa inclusión na orde do día, proposta da Alcaldía relativa á autorización de compatibilidade de segundas actividades. Este é un punto que non pasou por ningunha comisión, por eso temos que ratificar a súa inclusión na orde do día, así que entendo que estamos todos a favor de incluílo na orde do día. Vale. Moitas gracias, señora secretaria. Vale, a proposta da Alcaldía de autorización da compatibilidade de segundas actividades. Bueno, despois das consideracións legais e técnicas, a proposta de acordo sería recoñecer a doña María Generosa Rochela Villar a compatibilidade co exercicio da actividade pública de profesora asociada á Universidade de Vigo en horario de martes de 5:30 a 20:50 e mércores de 19 a 20:45, en martes de 15:30 a 17:30 e xoves de 17 a 18 horas, e 2 horas de titoría a semana, por entender que se cumpren os requisitos requeridos pola Lei 5384 de 26 de decembro de incompatibilidades do persoal ao servicio das administracións públicas. Comunicar a presente autorización da compatibilidade ao Consello Superior da Función Pública ao obxecto de que cumpra coa súa obrigación de informar cada 6 meses as Cortes Xerais das autorizacións de compatibilidade concedidas en todas as administracións públicas e nos entes, organismos e empresas delas dependentes, tal como dispón a disposición adicional terceira da Lei 5384 de incompatibilidades do personal ao servicio das administracións públicas. Notificar o presente acordo á interesada con expresión do réxime de recursos. Moi ben, gracias. Bueno, se trátase dunha traballadora do Concello a tempo parcial, polo tanto ten dereito a ter esa compatibilidade. Xa viñera a un pleno, concretamente o 6 de marzo de 2025, naquel pleno se votou evidentemente a favor e agora cumple con todos os requisitos. Desde a propia universidade, como sabedes que cada ano os horarios cambian, os horarios que ten os profesores, neste caso asociados, cambian e por eso lle piden que hai que volver a concederlle esa compatibilidade en base ao horario de clases que vai a ter durante este ano. Algúna intervención? Ninguna por parte do BNG, por parte do PP tampouco. Votamos, votos a favor, por unanimidade. E entramos xa no apartado de control, e aquí temos unha moción do BNG que entendo que tamén hai que ratificar a súa inclusión na orde do día porque tampouco pasou, non foi informada en ningunha ou dictaminada en ningunha comisión. Bueno, exactamente, a urxencia, hai que votar a urxencia e máis a inclusión na orde do día. Entendo que votamos a favor as dúas, tanto a urxencia como a inclusión na orde do día. Ben, pois, quen vai a defender isto? O voceiro do BNG, Manuel Agra. Moitas grazas.
non é unha pedra, é un castiñeiro dun souto de Sourecín, que, como escribía Florencio Delgado Gurriarán en Bebedeira, lá polo ano 1934, outrora san e forte atópaste ferido do machado da morte. A que sí é de pedra é esa longa noite que nos espera en Valdeorras tras a catástrofe do lume. O que sí é curioso que os que ven pedras queimadas tamén ven bombeiros e medios de extinción, moitos especialistas no hospital, moitos pediatras, moitos neumólogos e, claro está, tamén ven moitos pirómanos. Pola contra, non ven recortes, non ven enfermos, non ven persoas con silicose. Esta moción ten o sentido de que non sexa o terceiro pleno desde que comezou o desastre sen tocar mínimamente o tema dos incendios no Concello. A nosa intención é salientar que non é pedra todo o que arde. Andan por Valdeorras radios e televisións estatais falando da nosa traxedia e nos aquí medio esquivando o tema ou dicindo que os castiñeiros son pedras e que unha pedra é unha pedra e un castiñeiro é un castiñeiro. Moción de apoio á veciñanza afectada polo lume e ás reivindicacións que se convoquen. Exposición de motivos. Unha moción non dá expresado a dor, a pena, o sufrimento, o medo, a impotencia, o desánimo e a rabia que nestes momentos sofre a veciñanza do noso concello e da nosa comarca. Apenas van alá 3 anos do incendio que deixou casas, soutos, viñas, albarizas e montes queimados, cando neste mes de agosto pasado temos que padecer o triste récord de ter o maior incendio da historia de Galiza. Más de 30.000 hectáreas arrasadas en 10 días de inferno entre os 13 e o 23 de agosto, que deixaron de acordo loito a paisaxe e a alma da veciñanza. Unha traxedia medioambiental, material e psicolóxica da que estamos sendo protagonistas. Danos en dúcias de casas, 21 aldeas ameazadas no noso concello, segundo o señor alcalde. Igrexas nos montes, nas explotacións agrarias. Danos nos outos, nos viñedos, nos oliveirais, nas albarizas, en vehículos e en infraestructuras, e danos psicolóxico que ninguén pode apagar nas persoas que loitaron contra o lume ao ver que ardían as súas pertenzas e as súas vidas corrían perigo. O máis seleccionador e esperanzador desta traxedia é a solidaridade de todas as veciñas e veciños, tanto para combater o lume xuntos como para ir cubrindo as necesidades materiais que ian aparecendo. Especial mención e orgullo merece a mocidade do Concello e da comarca, voluntarios que tanto se implicaron nesta traxedia. Os nosos parabéns. Tamén a todas as persoas que traballaron nos labores de extinción, brigadas de extinción, servicios de emerxencias, protección civil. No plan de prevención e defensa contra os incendios forestais de Galicia, Pladiga 2025, podemos ler: a Lei 3/2007, no seu artigo 5.2, establece que as competencias da Xunta en materia de incendios forestais serán exercidas polo Consello da Xunta e pola Consellería competente en materia forestal. Segundo o artigo 6.1b e 2, correspóndelle á Xunta de Galicia elaborar o Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia e a Consellería competente en materia forestal exercer estas competencias. É dicir, a institución que máis tiña que facer para evitar as traxedias que tanto sufrimento causa no noso concello e na nosa comarca é a Xunta de Galicia, concretamente a Consellería de Medio Rural. Entre as funcións básicas do Pladiga 2025 están prever a estrutura organizativa e os procedimentos para a prevención, detección, extinción e investigación de incendios forestais segundo as épocas de perigo. E B, establecer os obxectivos e as actuacións a desenvolver no ano 2025 para facer fronte aos incendios forestais. Lendo estes días os titulares nos xornais, non parece que a Xunta de Galiza estivese cumprindo ben estas funcións asignadas. Así vemos titulares como Rueda recoñece que houbo medios de extinción parados nos lumes por falta de persoal, alá polo 29 de agosto, convocan prazas de bombeiros forestais en plena vaga de lumes, 26 de agosto, Alfonso Rueda reclama máis medios ao Estado, pero ten 190 prazas nos servicios antiincendios sin cubrir 15 de agosto, bombeiros alertan de baixas sen cubrir a vehículos con avarías 28
de agosto, Rueda desenténdese do incendio do vertedoiro da Rúa tras 15 días ardendo, 29 de agosto. Persoal de emerxencias lamenta non ser convocado contra o fogo alá polo 30 de agosto. Non podemos dicir que temos o mellor sistema de extinción de Europa se cada ano temos a traxedia na nosa comarca. O incendio de que asolou Valdeorras ten que significar un punto de inflexión e un cambio de rumbo. Aspectos como a mudanza climática e o despoboamento do territorio, a desertización ou o abandono da actividade agraria e gandeira, un servizo de prevención e extinción de incendios precario e excepcionalizado e unha actividade forestal de monocultivo de especies pirófitas que dan lugar a unha biomasa descontrolada que favorece o lume deben ser abordados con urxencia. Desde o Bloque Nacionalista Galego non aceptamos o relato de que os incendios son unha fatalidade inevitable, como se dunha praga bíblica se tratase. Tras os incendios hai incendiarios, mas tamén existen causas estruturais que non se poden ignorar. É hora de recoñecer os erros e mudar as políticas actuais, porque se todo continúa igual, non se pode agardar un resultado distinto cando se repiten condicións climatolóxicas semellantes. Durante os días nos que o lume estivo asolando o noso termo municipal, gustaríanos que a veciñanza e os grupos políticos recibise máis información por parte do Concello. Por poñer un exemplo, na páxina de Facebook do Concello, desde o 18 de agosto que se falaba dos puntos de suministro de auga ata o 21 que se falaba da visita do delegado do Goberno, non hai nada publicado. Desde o día 21 ata o 27 ou 28 aproximadamente que se fala das escolas deportivas tampouco. Invadida polo fume e as cinzas, a cidadanía tiña que estar mellor informada e atendida. Se estamos ante unha situación dramática de tanta dor, deberíase ter ofrecido atención psicolóxica a quen non necesitase como se fixo noutras catástrofes. Tamén nos gustaría que naqueles días o Concello sacase unha nota oficial de solidariedade coa veciñanza afectada polo lume. Igualmente, unha nota oficial de recoñecemento e agradecemento a tantas voluntarias e voluntarios que puxeron a súa vida en perigo e loitando contra o lume. Dentro da prevención dos lumes, o Concello ten que implicarse decididamente na limpeza das fincas e en dispoñer dunha rede completa de mangueiras que nos sinalan por todo o territorio municipal, incluída a parte da vila máis susceptible de perigo. Como sabemos, a destrucción da vegetación e as pendentes elevadas favorecen a erosión. O Concello debía preocuparse por mitigar este problema. E tamén o Concello ten que implicarse moi activamente con todo o voluntariado que está levando comida aos animais no monte. Nesta traxedia de agosto, o Concello ten que estar máis que nunca ao servicio da veciñanza. Por desgraza, sabemos que por outras infraestructuras que a sociedade ten que organizarse e mobilizarse para reivindicar ante as distintas administracións aquelo que lle parece xusto. Tamén no caso dos lumes. De aí que o Concello debe estar coa veciñanza nas súas reivindicacións, apoialas e favorecelas. Por todo o anterior, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno do Concello do Barco a adopción do seguinte acordo: apoiar decididamente a veciñanza afectada polo lume e as reivindicacións que se convoque. Muchas gracias. Partido Popular. Maite. Vale. O Pladisma, Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galiza, conta con 200 millóns de euros, nos que inclúe todo o orzamento destinado á prevención e defensa contra os incendios forestais a nivel transversal. Desta cantidade, 50,5 millóns son para prevención e uns 39 para extinción, unha partida que se incrementou notablemente nos últimos anos. O resto suma un gran esforzo tamén en estabilidade e melloras laborais do personal. Aclarar que non se deteñen os labores e non hai ningunha retención de fondos. Estánse cumprindo escrupulosamente os trámites necesarios e os prazos establecidos para aboar estes fondos. O orzamento destinado á prevención, como dixen antes, é de 50,5 millóns de euros para todo o 2025. O que queda sen executar para o que queda do ano é menos do 6%. Os fondos vanse liberando paulatinamente ao longo do ano a medida que se executan as actuacións.
Por suposto que é hora... Perdón. Por suposto que é hora de recoñecer os erros e propoñer solucións. Por iso, dentro das nosas peticións sempre van medidas para mellorar a actuación e mes a mes traemos a este pleno mediante mocións ou rogos e preguntas posibles deficiencias que sofre o noso Concello, tanto directas como indirectas, como no caso da falta de persoal no GES, sobre a seguridade ciudadana, aumento do número de mangueras de extinción, escaseza ou arranxo de bocas de rego, que se limpien ou desbroces camiños públicos, especialmente no rural. Tamén votamos en falta que onde o Concello, independentemente das competencias que puideran ou non ter na emerxencia dos incendios, que non houvese unha coordinación conxunta ou unha xuntanza entre todos os membros dos grupos políticos con un plan de actuación ou directrices que se ian a tomar, estar informados en todo momento bidireccionalmente. Sabemos que hai aldeas do noso Concello que quedaron desamparadas polo propio Concello, donde en ningún momento ninguén do Concello se desplazou ata ali, e por iso con isto non nos referimos a ir persoalmente. Creemos que era tan sinxelo como ter comunicación directa con todos os pedámeos dos pueblos e que eles fosen os encargados de retransmitir e trasladar as necesidades de cada aldea en concreto, xa que a través de eles era a forma máis sinxela. Posiblemente suporía evitar a alarma social que se creou, o saber a tempo real o que estaba acontecendo, se se corría risco ou non, de que chegasen as lapas ou cando estuvesen a punto de chegar, posto que cas dificultades visuais que había, se houvese unha rede de comunicación, sería máis doado actuar, e non actuar nin antes de tempo nin despois, que era o que se precisaba. Pedimos tamén que, ante esta réplica, que o lume de 2022, este último, sirva de precedente a un cambio desde xa, que se realicen as medidas que faltan por rematar e continúense con elas rigurosamente, principalmente desbroces, e que se implemente un plan de actuación de emerxencia propio do Concello. Por suposto, aproveito para agradecer a todo o personal, tanto público do Concello, como establecementos privados, como veciñanza, como amigos que se acercaron a pagar no lume. Quero facer voz hoxe desto e non no plenos anteriores, posto que non viña a conto e creo que hoxe o día máis axeitado. Trala contido, que se traiga a pleno unha moción para debatir a situación vivida polos lumes é normal, pero como que se pida aprobar entre todos un punteado específico, detallado e racional, pero estamos a pedir un todo. Isto que estamos a pedir que apoiemos, deixando a imaginación da veciñanza calquera reivindicación que convoquen relacionada co lume. Ante a inespecificidade do acordo, vémonos na obriga de absternos ante esta moción. Isto é todo. Moitas gracias. Bueno, pois eu casi quería empezar por facer así un recopilatorio, un histórico máis ben de todo o que pasou aquí desde o día 13 de agosto e do que fixo este Concello, ou do que fixeron estes concelleiros, teniente de alcalde naquel momento e alcalde durante eses días ata que o lume foi sofocado. O día... Perdón. A ver onde teño... Aquí está. O incendio empezou o día 13 de agosto en Larouco. O 14 de agosto, que estaba xa controlado, polo que fose, saltou a carretera ou 533 á altura de Petín. Aí xa empezou a nosa preocupación o día 14 de agosto, porque hasta que non saltou a Petín nin saltar ao río Sil, bueno, parecía que o barco era casi imposible que chegara. O día 15 de agosto saltou o Sil á altura das Pedreiras, onde está o polígono industrial da Rúa, e pola aquela noite empezaba a subir cara ao Barranco Rubio. Aí sí que xa empezamos, cando saltou a carretera e cando saltou o Sil, xa nos empezamos a preocupar de verdade, porque o lume, un día ou outro, ou unha hora ou outra, iba a chegar ao barco. O día 15 de agosto, que foi cando saltou, o día 16, perdón, ás 8 da mañán, o concelleiro de Obras e este teniente de alcalde naquelas estábamos
en Santa Mariña, estábamos en Santigoso e fomos a Fervenza porque era por onde iba a entrar o lume no Concello do Barco, e así foi. O primeiro lume entrou por aí. Estuvemos comprobando todas as bocas de rego e falando cos veciños a ver onde estaban as mangueiras, que, por certo, mangueiras había. Este Concello ou este grupo de goberno dotou a todos os povos, bueno, menos a un, a Reporicelo non, que tampouco necesitaba, porque Reporicelo non vive nadie, por si non o sabían, non vive nadie en Reporicelo, pero é unha localidade deste Concello. Dotou a todos eses povos con un armario con mangueiras durante os últimos meses, o último ano, pero xa anos anteriores se fora dotando a todos os pueblos de mangueiras, e a totalidade dos pueblos contan con bocas de rego. E esas mangueiras estuveron estendidas desde o momento en que se prevía que o lume podía chegar a cada unha desas aldeas, a cada un desos povos, os veciños xa se encargaron de estendelas. Así que me extraña que vostedes me digan que o Concello ten que dotar ou dispor dunha rede completa de mangueiras. Oiga, vostedes non visitaron os pueblos, cando estes pueblos estaban sendo amenazados, porque se non houberan visto todas as redes de mangueiras que os veciños tiñan estendidas. E incluso máis, incluso lles digo máis, os veciños desde o momento en que este Concello ou que este teniente de alcalde, naquel momento exercendo as funcións de alcalde, tuvo a información que nos transmitiu o Distrito Forestal para que lla trasladáramos aos veciños de que había que refrescar, que había que pechar ventanas, que había que eliminar cortinas ou calquera tela que poidera ser objeto ou foco de incendio porque saltara ali unha muxica, ou apartar a leña que poidera haber arrimada a cada unha das vivendas. O primeiro que se fixo desde este Concello foi poñer nas redes sociales e nos medios de comunicación trasladarlle toda esta información para que a veciñanza estuvera informada. Pero moito máis, deuse a orden á policía local, que a cumpliu escrupulosamente como cumple sempre, de que visitara todos os pueblos que iban a estar amenazados para que coa megafonía lles dixera aos veciños ou aos veciños que encontrara polo pobo, que lles dixera ou que lles dera todas estas instruccións para que se preparasen. Ben, pois o día 16, durante todo o día estuvemos aí pendientes. Durante todo o día estuvemos visitando todas as bocas de rego, comprobando e tal, e a eso das 14 horas este alcalde en funcións con Protección Civil subiu ao Alto do Monzón, porque por ali era por onde iba a entrar o lume, e así foi por onde entrou o lume. Ali estaba tamén, por certo, o alcalde da Veiga moi preocupado por se lle saltaba todos os pinares que hai desde La Malonga, por aí toda esa zona hacia a propia Veiga. Nese momento incluso este alcalde en funcións lle mandou aos medios de comunicación unha foto desde o Alto do Monzón coa información que naquel momento tiñamos. Durante toda esa tarde estuvemos pendientes, a verdade é que o lume non baixou, estuvo por aí polo alto do Monzón, e o día 17 ás 9:30 da mañán nos chaman desde Forcadela que había que evacuar Forcadela. Allí fomos o alcalde máis eu, estaban ali uns oficiales da Policía Militar, da UME, e estaban tamén a nosa policía. Bueno, había, xa os veciños estaban organizados, e hai que decir que neste caso as evacuacións que se fixeron ou que se recomendaron non foron como no ano 2022, mellor así, porque permitiron que a xente válida, que a xente útil se poidera quedar no pobo, e o único que se recomendou foi a evacuación de ancianos, de xente con algún tipo de dificultad, nenos, etc., que xa os veciños do pueblo así o fixeran. Eso en cada un dos pueblos nos que foi sendo necesaria a evacuación. Bueno, o día 17, saben vostedes que foi o domingo 17, foi o día no que isto foi como un carajal, porque o lumen entrou pola vertiente sur, entrou pola vertiente norte, e houve un momento, e o outro día, no día do pleno de toma de posesión, lles dei lectura de 21, inicialmente falaba de 17 pueblos, non eran 17 porque foron 21, entre eles Reporicelo, é verdad que non está habitado, pero foron 21 os núcleos deste concello que foron seriamente amenazados. Bueno, pois nós estuvemos
casualmente, o que é a casualidade, o alcalde máis eu estábamos en Fervenza cando saltou o lume, cando prendeu na iglesia. Os de Protección Civil hai que felicitalos, hai que felicitar evidentemente, igual que o fixen o outro día, pois a todos os que participaron, os veciños estuveron aí inconmensurables, os membros das brigadas ali meténdose nunha situación bastante complicada. Non hai máis que decir, felicitar a todo o mundo que participou, Policía Local, Protección Civil, brigadas, UME, Ejército, etcétera, etcétera. E durante todo o día, o domingo ese, xa saben vostedes todo o que pasou, e o lunes, pois máis ou menos o pobo quedou tranquilo, porque o lunes xa pasara hacia o Caurel, o lunes xa tiraba para Rubiá, por desgracia para Rubiá, e xa tiraba hacia Quiroga. Así que información desde o lunes hasta o lunes houve a información que tiñamos, incluso lles digo máis, incluso este concelleiro o sábado, día 16 pola tarde, collín o coche, marchei hasta Vilamartín para ver se intuíamos cando podía chegar ou como podía chegar. E, bueno, Vilamartín, a verdade é que aquelo sí que parecía unha cousa infernal, porque ver toda aquela serra que hai detrás do pueblo de Vilamartín ardendo ao mesmo tempo, e polo outro lado intuíase, porque saben vostedes que o fumo neses días pois foi, bueno, quedousenos aquí abaixo como unha gorra que non se movía, entón era imposible en certos puntos saber se estaba ardendo ou non. Nos intentamos o día 17 tamén outra vez volver a Fervenza, foi imposible xa, a Guardia Civil xa non nos deixou pasar. Cando estábamos en Fervenza, cando empezou a arder a iglesia, cando estaba empezando a arder unha casa que lle acudiron rapidamente refrescando a cuberta e evitaron que ardera a casa, co cual evitaron tamén que ardera moita máis, que o mellor o pueblo de Fervenza tamén houbera sufrido o mismo destino que San Vicente de Leira. Xa nos dixo o responsable, un axente forestal que era o responsable que estaba naquel momento ao frente dese punto, e de avisar a Cesures, porque isto vai a ser unha bomba dentro de pouquiño tempo. E así foi. A verdade é que avisamos a Cesures, había veciños ali en Cesures que estaban estendendo mangueiras, tiñan preparado a chegada do lume pola parte de Vales, viña o lume, viña do Caborco de Fervenza, viña do Caborco de Fervenza, e así foi. Nos viñémonos a outra ladeira, estuvemos por Xaguaza, estuvemos por Vilanova, estuvemos en Forcadela, e cando pretendemos volver ali xa foi imposible, porque xa non deixou a Guardia Civil, xa non nos deixou subir. Así que información, eu creo que durante os días que había que darlle información, se foi dando toda a información que tiñamos puntual. Por certo, información que íbamos recabando nós como podíamos. Dende logo, co Distrito Forestal, mire, eu estuve facendo unha conta de chamadas que teño co Distrito Forestal, e en 4 días teño 44 chamadas co Distrito Forestal e co xefe do Distrito Forestal, e teño 40 chamadas con Protección Civil. Dentro das dificultades que houve durante eses días, que todos as vivimos, que era imposible, as redes se caíron, algunha funcionaba por aí de algún operador que, bueno, quen tiña a suerte de ter ese operador, disfrutaba do servicio, pero os que tiñamos Movistar e incluso RR tamén iba fatal, e Movistar xa se caiu desde o primeiro momento. E incluso máis, este teniente alcalde naquel momento dispuxo durante todo o que durou o incendio, é dicir, que había lume, que había peligro, de un tetra, de un servicio, de unha emisora que nos proporcionou a Policía Local, que en cada momento estaba en contacto con nosco, nos iba advertindo de a onde tiñamos que mandar, avisar, pedir, etcétera. E durante eses días tamén se fixo entrega de auga, entrega de comida, etcétera, todo o que saben vostedes que puxemos como un punto centralizamos toda a recollida de auga, de bocadillos, de froita, etcétera. Nos digo a nivel concello, logo sabemos, e tamén hai que felicitar aos voluntarios que así o fixeron, que por outra banda, pois houbo quen tamén estuvo facendo esa labor, e aí centralizamos toda a recollida destes produtos que acabo de mencionar, e desde logo os voluntarios de Protección Civil non pararon de distribuir, tanto aquí no Concello do Barco
como en concellos limítrofes, chegando incluso a levar material a Manzaneda, que tamén estaba activo o incendio de Manzaneda. Así que por aí, pois eu creo que houbo información, houbo traballo, houbo coordinación, repito, a que podía ter este concello, porque, dende logo, desde o CECOPI de Ourense, coa única persona que nos chamaba periódicamente foi o subdelegado do goberno. Nadie máis nos chamou. Eu non recibí ninguna chamada máis. O único, o subdelegado do goberno, que ademais nos iba dando información moito máis exhaustiva e exacta, porque eles ali tiñan os frentes do incendio por onde iban avanzando, co cual xa nos iba adiantando que era o que iba a suceder. Que máis? Bueno, tuvemos contacto permanente tamén cos mandos do exército, tanto da UME como do exército que estaban por aquí, e evidentemente o Concello estuvo ao servicio da veciñanza. Eu sí que botei en falta, a ver, eu non ten que me chamar a min o presidente da Xunta para que eu me poña ao servicio do presidente da Xunta. Eu entendo que quen queira colaborar ou quen entenda que debe de colaborar terá que chamar ao alcalde nese momento. Non vai andar chamando ao alcalde a cada un dos veciños ou a cada un dos concelleiros, digo eu, non sei. E que máis? Pois pouco máis teño que decir con respecto a aldeas desamparadas, que non se presentou ninguén. Oiga, aquí están, porque eu en cada sitio que iba facendo unha foto, entón non hai máis que coller a foto, ver onde foi sacada esa foto, en que aldea estuvemos. Eu creo que en todos os povos, menos en Reporicelo. A Reporicelo foi un antronte na bicicleta, pensei que iba a estar calcinado e non está calcinado, gracias a Dios. Reporicelo está ali, pero os demais povos o 100%. Ao mellor non coincidimos con quen lles informou a vostedes, pero nós estuvemos en cada un dos pueblos, incluso nos que non estaban amenazados, pero prevendo que podía chegar a amenaza, porque, por exemplo, cando estuvemos en Raxoá, estuvemos en Millarouso, en Santurxo, en Alixo, a ver, o que fixemos foi prever aos veciños porque podía ocurrir, e de xeito Alixo estuvo amenazado, estuvo cerca, logo Raxoá e Millarouso e Santurxo pois non tuveron suerte desta vez, Coedo menos tamén, pero o resto dos povos estuvemos neses e estuvemos en todos os demais. Así que eu creo que, como decía Rajoy, eso que usted dice non é del todo cierto. E pola miña parte, pois de momento nada máis. Moitas gracias. Benegá. Sí, con relación á señora concelleira do Partido Popular ou ao Partido Popular, eu non sei a que lle poden ter medo nas reivindicacións que están convocadas o 14 en Compostela e o día 11 aquí no Barco. A xente que convoca no Barco está dicindo que non quere meterse en política, non? E as deficiencias que sinala o Partido Popular que puido haber no caso concreto do Concello non impiden, ou sea, que non poden impedir ver que a responsabilidade fundamental no caso dos lumes é da Xunta de Galicia, quen ten a competencia de prevención e defensa contra os incendios. No caso, en contestación ao señor alcalde, nós non estamos dicindo que non estiveran moi pendentes, evidentemente, como tiña que ser dos lumes, non? O Concello do Barco, que non estivese pendentes e que non estiveran visitando. Simplemente, os días o día en que o fume invadía toda a vila e que a xente estaba metida na súa casa, pois botábase en falta pois algún tipo de información, algunha nota despois tamén, como decía, de solidaridade, de recoñecemento de todos os voluntarios. Eu creo que aí o Concello podía, digamos, ter un pouco máis ao lado dos cidadáns. Por outro lado, tampouco dicíamos que non houvese mangueiras, falábamos dunha rede completa de mangueiras, porque nos sinalaban de que tamén habría que poñelas, nos decían, en partes da vila susceptibles de con casas así que podían tamén arder, non? Entón era unha rede máis completa de mangueiras.
E repito, o da información era o día ese famoso das alarmas, que a xente estaba realmente moi asustada, metida nas casas, e aí víase a necesidade de algo máis de información, non? Que a xente estaba, pois, necesidade de información, e pedía información de si a canceira municipal estaba en perigo, se non estaba en perigo, etcétera, etcétera. Víase unha necesidade de información e víase que faltaba información, non? Sí, BNG, perdón, Partido Popular. Sí, bueno, primeiro vou a contestarlle o BNG. Nos medo, por suposto que non temos ningunha manifestación, solo que aquí o que queren aprobar é que cualquier reivindicación que fagan apoiamos, sin pasar ningún filtro, non especifica eso. E pola parte, o PSOE, ahora son eu a que lle dice que non todo o que dice é certo. Posto que aquí o que trouxemos varias veces a pleno era que as mangueiras sí existen, hainas, pero son insuficientes. Que os veciños conten con elas, no, a maioría dos povos non contan con elas. Se contan con elas é porque as encontran na basura e moitas veces dicen, bueno, polo que poda pasar, por lo menos coñezco xente que eso, que ha encontrado nos contenedores mangueiras que estaban caducadas, que non serven para utilizar, e levanas para casa para, por lo menos, pois telas ali. No caso de que as mangueiras tamén estaban estendidas por todos os povos, é dicir que eu personalmente estendín mangueiras nos povos e veciños dos povos me decían que non sabían nin castiñan nin que sabían estendelas. Entonces tamén información habría que lle dar a esos veciños de saber onde están localizadas, como se empregan cando nunha causa de emerxencia como esta non temos persoal cualificado en facer isto. Despois, por outra parte, tamén creo que en tema de prevención, en tema de prever o que pode pasar, a veces igual tamén é importante pararse a preguntarlle aos veciños, porque xa nos han demostrado en outras ocasións que eles saben perfectamente prever por onde lle pode vir o lume, máis aquí no Concello do Barco, xa que no 2022 sufrimos un tamén bastante devastador lume forestal que arrastrou tamén varias casas. En función de eso, creo que os veciños aprenderon e aprendemos moito de como pode actualmente vir o lume por este municipio. En canto a refrescar ese bando que se emitiu por parte do Concello, creo que había tamén que especificar e ser moi cauteloso co que se dicía, posto que a palabra refrescar moitos povos, este ano non é tanto caso, pero moitos povos no verán non contan con a suficiente auga. Poñer a palabra refrescar, eso implica que si unha persona lei ás 8 da mañá vai a empezar a refrescar desde que lei, e se o lume ven ás 6 da tarde, probablemente por refrescar esa zona se quede sen auga cando chega o lume. Volvo a aclarar tamén un pouco a decir que as fontes que me transmitiron a información de que por ali non chegou ningún tipo de axuda foron povos que, si é certo que eu conozco povos que sí que lles chegou comida, porque ante tanto movimento xa non sabías nin cando comer nin cando non, pero si é certo que hai povos que sí que tuveron comida e puderon comer, pero a outros botan en falta que por ali non apareceu nada. Posiblemente igual para algúns chegou, para outros non, pero quería tamén transmitir eso. E principalmente isto é todo. Bueno, pois hai varias cousiñas. A primeira delas, ten que quedar moi claro, pero moi claro, o tema do fumo. A min durante eses días me foron chamando de Sanidade para preguntar se a auga do barco era potable. Eu decíalle, despois de falar evidentemente cos responsables do consorcio, que así mo afirmaban, que a auga do barco era potable, pero eu sempre lles decía aos de Sanidade que o que non sabíamos era se o fumo que estábamos respirando era adecuado ou non era adecuado, porque ao mellor estábamos respirando nós tamén o fumo que viña do vertedeiro da rúa. Eso nunca mo aclararon.
eu cada vez que me chamaron varias veces, se a auga era potable, porque claro, como noutros povos tiñan o problema da auga, entón, con respecto ao fumo, eu, claro, evidentemente, nós non podemos sacar ningunha recomendación para a ciudadanía se nós non temos información ao respecto, así que por aí, pois, difícil. Con respecto a distintas afirmacións que acaba de facer a voceira do PP, que hai mangueiras insuficientes nos pueblos, pois probablemente haxa mangueiras insuficientes en algún pueblo, pero as mangueiras estaban, e as mangueiras saliron á luz, cando en pasadas datas parece que non había ninguna mangueira, sin embargo as mangueiras en algún sitio estaban agochadas, alguén as tiña agochadas, pero saliron, gracias a Dios, saliron, así que estaban aí. Os veciños non sabían que as tiñan, evidentemente o Concello, cando as entregou, informou aos veciños, entregaríallas no seu momento, as vellas, agora tamén se lle entregaron e se lle informou aos veciños e aos pedáneos, o armario ali estaba e as mangueiras anteriores ou as que se lle entregaran anteriormente, pois evidentemente alguén as colleu no seu momento e alguén as guardou. O caso é que as sacaron. Con respecto ao bando do Concello ou a esa información que sacou o Concello, esas recomendacións, o Concello non puxo nada, ni unha coma de su cosecha, ni unha coma. Isto foron todo recomendacións do Distrito Forestal, que son os que saben, os técnicos que saben. Evidentemente, se a xente empeza a refrescar, e constanos que en algún sitio a xente empezou a refrescar por 10 horas antes de que chegara o lume ás portas do pueblo, co cual vacías o depósito. Pero eso xa... Eso é un tema que terán que eles gestionar, é dicir, os veciños terán que decir, oye, vamos a ver, o lume está aí a 300 metros, a 500, pode vir un golpe de aire, pode traer unha muxica, vamos a refrescar ahora, pero se o lume me está a 2 kilómetros ou a 3 kilómetros e xa ando gastando auga no tellado e no perímetro de cada unha das vivendas, evidentemente, pois aí pouco hai que decir. Non chegou axuda aos veciños dos povos, aos voluntarios. Constanos que hai povos, houbo povos, donde os propios veciños do povo lle deron de comer e lle deron comida aos voluntarios que subiron do barco ou que viñeron de outras localidades de Galicia, que tamén hai que agradecelo. Hai que agradecer que viñera xente de fora. Evidentemente xente que non está preparada, pero que sí que botou unha mau. E aí estuvo. Entón, onde había que levar a comida? É que non sabíamos. Se a nos dicen desde a coordinación, e volvo a decir que a coordinación é o posto de mando avanzado, constame tamén que desde os postos, neste caso o posto de mando avanzado, se pedía que se identificara a xente ou os voluntarios que souperan, teles ter coñecemento de onde andaban os voluntarios. Evidentemente hai unha situación de risco e hai que saber onde tes o personal. Eles sabían onde tiñan as súas bombas, onde tiñan as súas brigadas, onde estaban os da UME, etc. Pero os voluntarios non se sabía. Entón, tampouco podes ir ao monte con unha pick-up ou con un Land Rover a levarlle bocadillos a quen e a donde, porque non era tan sencillo. Eso vostedes todos o viron neses días, non? E con respecto a... Ahora mismo o Concello do Barco xa está facendo labores, está facendo traballos de preparación a futuro, porque todos sabemos que o futuro vai a ser igual de negro que hasta ahora. Ojalá sea menos, esperemos que sea menos e que se tomen as medidas adecuadas para que sexa menos, pero vai a ser porque o acabamos de vivir. No 2022 pensamos que xa o viramos todo e non viramos nada. E en 3 anos nos volveu outra vez o incendio, así que vai a volver. Bueno, pois eu podo lles decir que en Fervenza hai xa prevista unha pista que vai a circunvalar o pobo pola parte superior, que vai a permitir acceder con as motobombas ou con vehículos adecuados a toda a zona do pueblo. En Xagoaza estánse anchando xa varios camiños na parte superior de Xagoaza, que por aí podía haber ardido como San Vicente na súa totalidade, porque a arboleda está encima da parte alta de Xagoaza. Tamén se están, aí o concelleiro Miguel está traballando neso. A UME fixe unha labor extraordinaria na zona de Vilarrica. Na zona de Vilarrica fixe unha labor moi grande, porque abriu varias pistas. Vilarrica ahora e toda a zona aquela de Ferradal, etc., están protegidos, e seguiremos facendo máis cousas. Evidentemente, os veciños de Cesures, e vostede a voceira do
do PP, lle consta seguro, estuveron comigo deli a 2 días, e eu xa lles dixen que, evidentemente, porque queren facer unhas actuacións en fincas privadas, o Concello non pode entrar cunha máquina en fincas privadas, pero non, se eles consiguen o beneplácito por parte dos propietarios para abrir eses cortafuegos ou cortalumes nas zonas que les pretenden, o Concello valles axudar, así o dixen, dende logo. E con respecto a que poñen vostedes na moción do BNG, que o Concello ten que implicarse máis activamente en todo o voluntariado que está levando comida aos animais no monte. Desde o primeiro momento que se me chamou por teléfono e se me pediu axuda, o Concello puxos a disposición deses voluntarios. Que necesitades? Só queremos un local, non queremos nada máis. Buscamos o local foi ou é o que está usando o Ateneo Republicano, falei cos responsables do Ateneo Republicano, e nos dixeron adiante, o local está prácticamente vacío, que metan aí os materiales, a comida e a auga que llevan, ou a comida, porque a auga supoño que levarán a auga da traída sin maior problema. Así que eu creo que a este Concello reprocharlle inacción durante este incendio, pois eu creo que é moi aventurado. En todo caso, dito todo isto, nos vamos a apoiar a moción de vostedes. Por certo, tamén saben vostedes, todos o sabemos, que o próximo día 11, xoves día 11, hai convocada unha manifestación na que simplemente se dice non máis lumes en Valdeorras, etc., non máis lumes. Polo tanto, o Concello vai a colaborar, xa colaborou, porque os carteles preparáronse no Concello, e tamén nos puxemos a disposición da organización desa manifestación para o que necesitaran. Así que, volvo a decir que por parte do Concello eu creo que se actuou pois como é obligatorio actuar por parte dos responsables de un Concello. Pola miña parte, nada máis. BNG, de cierre xa. Simplemente que dicir que temos que seguir falando do tema dos lumes no pleno, porque a traxedia que acaba de vivir a nosa comarca ten que marcar un punto a parte, non? E se non o facemos nós, pois non o vai facer ninguén. Eu creo que a TVG hoxe creo que eran uns segundos mínimos dedicados ao tema do lume. Repito, con distintas mocións tratando ou dedicando un pleno monográfico se fai falta, pero temos que non esquecer o tema dos lumes. O PP. Sí, vou aproveitar que vostede dixo antes, sacou o tema de acerca da comida e ainda non me había manifestado acerca do tema da comida. Vale, é super importante, baixo o meu parecer, informar o que se lle está deixando a estos animales salvaxes. Principalmente estáse deixando auga. Os animales saben perfectamente a onde ten que ir a beber. O sea, os regueiros, arroyos e demais non lle pasou nada. Levan bebendo eles sempre. Non fai falta levar ningún recipiente nin nada con agua. Eles saben onde teñen que ir. En canto a selección de alimentos, algún veciño se me ten queixado de que, estánse deixando non todo tipo de alimentos, pero senón todo tipo de verduras, incluso pementos picantes e demais. Un veciño me comentou que el vira a unha ave que posiblemente hubese morto por ese tipo de verdura. Entonces, quero transmitir aos voluntarios que se lle den unhas directrices desde o persoal que sepa sobre o tema que alimentos deixar. En principio, isto é todo. Bueno, pois vamos a cerrar xa. Quedoume aquí un detalliño que empezou vostede a súa intervención, o voceiro do BNG, falando de que este era o terceiro pleno no que non se tocara o tema, e que non se podía tocar nos anteriores, eran únicos puntos da orde do día, non se podía tocar. En todo caso, voulle dicir unha cousa, vostede sabe que na Diputación o BNG e máis o PSOE solicitaron un pleno extraordinario que non se lle concedeu para falar dos incendios. Se vostedes houberan solicitado aquí un pleno extraordinario para falar dos incendios, seguro que tiñamos un pleno extraordinario para falar dos incendios. Moitas gracias. Votamos, votos a favor. 13 votos a favor, en contra, abstencións, 3 abstencións. Sí, que explique o voto. O meu voto é favorable porque creo que como ciudadano deste pobo
tanto o meu pobo como Valdeorras non tuvo o apoio que debía ter de todas as institucións. E digo de todas. Os primeiros momentos foron catastróficos, despois sí, empezaron a aparecer cousas por todos os sitios. E creo que isto ten que facer un impás do que non pode volver a pasar aquí. O alcalde en este momento acaba de decir que se están facendo intervencións, constame que por parte de Miguel xa se están facendo en Xaguaza. Creo que esa é unha prioridade que hai que facer en todos os povos, lle gusta ou non lle gusta aos veciños. Se hai fincas particulares, se non hai que lle exixir que as teñan limpias. O que non pode ser é que nos volva a pasar isto de que ardan casas, que ardan iglesias, que ardan e que non se perdan vidas humanas, por suerte, que non se perderon, pero que en calquer momento podese perder. O tema dos voluntarios, un día comentábamos o alcalde máis eu, agradecemos a todo o mundo que axudou, a todo o mundo. O que pasa que os que tuvemos algunha responsabilidade e nos queimamos algunha vez os pés en intervencións dese tipo, sabemos o que non debemos facer. A veces estorbamos máis que axudamos. Explícome. Toda axuda é boa, é benvida, pero como falábamos un día, houbo rapaces que con toda a millor das voluntades iban incluso con roupa non adecuada, correndo un peligro extraordinario, e non hai que controle esos temas, e gracias a Dios non houbo ninguna desgracia. Entonces, isto ten que ser un impás do que pasou e non pode volver a pasar. E dame igual que sea de un color ou de outro. Eu son ciudadano do barco e quero o mellor para o meu povo. E non apoio o que haxa 1000 reivindicaciones de calquera, non. Vou apoiar unha reivindicación de que isto en Valdeorras non pode volver a pasar. E que non podemos estar aquí, todo o mundo veu, incluso vinieron sus majestades, pero Valdeorras, que foi a zona cero, aquí non apareceu ninguén. Co cual, eu teño que votar a favor de que o meu pobo e os meus veciños se podan manifestar e facer o que lles dé a gana para que isto non poda volver a pasar. E que non seamos o cu de Galicia, nin o cu de España. E con isto o meu voto está explicado. Bueno, pois moitas gracias. Explicado o voto. Falanos de... Era un rogo... Estou pagando a novatada. Falta... falta, evidentemente, a dación de contas. Onde está o... Non, teño aquí. Dación de contas, execución trimestral, segundo trimestre, dación de contas dos decretos da Alcaldía 2293 do 25 de xuño ao 2879 do 29 de agosto, dación de contas de decretos da Alcaldía e dación de contas das actas da Xunta de Goberno Local. E agora sí, agora chegamos a rogos e preguntas. Bueno, a novatada. Sí, decía que nos falan algún comercio de descontento polo cambio de lugar dos puntos de recollida de cartón, concretamente falanos da avenida Conde de Fenosa. Non sei que se pode falar, non? Foi igual falar con eles para poñerllelo onde o precisan. O segundo era un rogo tamén. No pleno do 6 de xuño de 2024 aprobamos unha moción de apoio ao pobo palestino. A volta que creo que presentará o Partido Socialista, a Volta Ciclista a España, que sae do barco a 17ª etapa o día 10 deste mes de setembro, participa nela pois un equipo israelí. Gustaríanos saber ou ter algunha opinión do señor alcalde, ou se hai algunha observación que facer. Bueno, pois eu contestolle por orden. Cambio de ubicación dos puntos de recollida de cartón, me imagino que a concelleira nos podrá informar. Bueno, buenas tardes. Si cambiamos os puntos, cambiámoslos a policía, máis eu e o encargado. Foi máis que nada por agrupar, e non o camión, cando vai a recollelo o cartón, non ten que parar. Por exemplo, nesta calle da estación, é un exemplo, paraban 5 sitios, con un chegalle, porque detrás facías unha cola de coches e todo Dios pitando, e iso. Cambiámoslos por eso. A min pareceme xusto de que eses que lle reclamaron a vostede,
que máis lle dá poñelos aquí ca a 2 metros. Digo eu, o que pasa que digo eu penso así desa forma. Eso foi unha reubicación que fixo a policía e o encargado, vale? Polo tráfico tamén, para agilizar a recollida. Vale, con respecto ao que me pregunta, con respecto a que participa un equipo, non é este alcalde quen ten que decidir se ese equipo participa ou non participa nunha volta ciclista. Terá que ser, evidentemente, a organización. Logo, eu creo que a miña posición con respecto ao pobo palestino creo que quedou xa perfectamente aclarada tanto na moción daquel pleno como na miña intervención de toma de posesión do pasado lunes. Noa. Ola, boa tarde. Retomando o tema dos lumes, era unha pregunta que era que se nos fixera un breve resumo por parte do señor alcalde da reunión que mantiveron outro día co presidente da Xunta, non? Porque, claro, a min realmente, despois de ver as declaracións desta persoa afirmando que o que se queimaron foron pedras, matorrais, pois claro, non sei o que saiu de aí. Bueno, pois o lunes pasado fomos convocados casi de urxencia, porque eu creo que nos chegou a convocatoria, non sei se o xoves ou o venres da semana pasada, a min chegou o venres a unha reunión co presidente da Xunta de Galicia en Santiago, no Gaiás, e o que se nos expuxo ali foron todas as medidas que a Xunta de Galicia acaba de tomar. Cada conselleiro no seu ámbito presentou as medidas de apoio pois a todo a reconstrucción de vivendas, de edificios, as axudas para gandeiros, as axudas para infraestructuras nos distintos que quedaron dañadas, etc. Por certo, aí sí que non ven nese doga porque aos concellos o que se vai a facer é firmar un convenio con cada un dos concellos, a Xunta vai a firmar un convenio con cada concello no que previamente nos temos que mandar unha valoración detallada de todos os daños que tuvemos nas distintas infraestructuras, gastos originados polo incendio, etc., etc. E ali houve algunha intervención de algunha alcaldesa e de algún alcalde, a verdade que tanto do BNG como do Partido Popular como do Partido Socialista, e cada un expuxo distintos puntos de vista ou distintas opinións sobre, preguntando en algún caso a futuro. Ali a futuro non se nos dixo nada cual vai a ser a política forestal ou a política de prevención. De momento non se nos dixo nada. Tamén se nos dixo que na semana que ven, e é certo, creo que teñen no Parlamento de Galicia unha intervención do presidente na que me imagino que se tratarán con máis profundidade todos estes puntos. Bueno, pois agardemos que quede nun compromiso real e non ficticio como estivo acontecendo ata agora, non? Despois, xa cambiando de tema, en relación ao tema da matrícula das escolas deportivas, no seu día este grupo municipal trouxe aquí unha moción de implementación de medidas tecnolóxicas precisamente para intentar paliar situacións como que aconteceron esta semana co tema de matriculación. A iso hai que darlle unha volta. Non pode ser que a estas alturas se cree o colapso que se creou, que unha persoa teña que estar 3 horas nunha cola para poder matricularse ou matricular a un cativo dunha actividade, co que iso supón de faltar do traballo, tamén o disturbio que xenera as persoas que están ali exercendo o seu traballo no concello ou o resto de cidadáns que van a facer trámites. Entón, habería que, si que é verdade que o que a taxa pode pagarse pola banca electrónica, pero non todo o mundo o sabe facer, e de todas, se non preguntas tampouco che informan de que se pode facer. E dispois, pero bueno, que a preinscripción inicial a que xenera a taxa tiña que ser unha autoliquidación que se fixera directamente da páxina web, eliminaría moitísimo dese colapso que houve outro día. A ver, eu estou totalmente de acordo con vostede, pero a este tema levamoslle dado moitas voltas, porque hai un problema. A maior parte dos usuarios adultos son persoas maiores que non se manejan para nada no mundo da informática
etc. Vaime a decir vostede, algúns teñen netos, outros teñen un sobrinho, pero non, pode haber, non. Houbo, mire, o lunes houbo máis de 400 personas, bueno, pero o lunes houbo máis de 400 personas. Aí, a verdade é que a xente, pois as escolas deportivas do Concello do Barco, pois funcionan moi ben, e cúbrense as plazas, e non hai posibilidade de momento de ampliálas por espacio, por monitores, etc. Levamos dado moitas voltas todos estes anos de atrás, e nos parece que se o facemos online hai moita xente que vai a ser incapaz de xestionalo, e hai moita xente, non ten máis que vostede ir, sobre todo nas clases de mantenimento matutinas, que son todo maiores, e moitas clases de zumba que hai moita xente maior. Quizás noutras disciplinas non ocurra eso. Entón, deixaríamos fora, a ver, evidentemente é engorroso, non é agradable estar aí, pero ás veces tamén estamos varias horas para sacar unha entrada para un concierto, non? Incluso online, hai que estar varias horas pendientes de lle dar a tecliña ali. Sí que lle levamos dado voltas, eu creo que temos que seguir dando algunha volta máis. Eu explícolles o procedimento para que o entendan. En cada disciplina, chámese pilates, chámese zumba, chámese baile de salón ou gimnasia de mantenimento, etc., hai X plazas en X horas. Cada hora ten as súas plazas. Entón, como funciona o tema para que sea áxil? Bueno, pois a persona que se anota en nesa plaza, nesa disciplina, inmediatamente se lle dá un impreso, ten que cubrir ese impreso que é a matrícula, e ten que coller a tasa ou vas abaixo e creanche a tasa e vas ao banco e pagas, porque esa plaza queda trabada hasta que esa persona volva. Ese é o problema. Entón, bueno, xa, pero esa plaza queda trabada hasta que esa persona volva. Entón, se esa persona non paga, dáselle un plazo, eu non sei se lle dan 24 horas ou quanto tempo lle dan, pero darlle un plazo e sin esas horas destrabas esa plaza. Pero claro, evidentemente, volvo ao mismo, é dicir, online probablemente acabaríanse as plazas en un minuto. Pero claro, cuántas por 50-50? Bueno, pois ao mellor temos que falar nunha comisión, ao mellor hai que falalo en comisión e acordar tamén o que fagamos, pero o que fagamos ten que ser xusto e equitativo para todo o mundo. Que nós non temos ningún problema, nós para o Concello cuánto mellor sería facelo online, é dicir, non colapsaríamos ningún dos servicios, sería inmediato, pero, en fin, daremos a volta, máis cuestións. Bueno, me encantaría que houbera unha moción sobre o tema. Só vou dicir que todo se pode informatizar, prácticamente todo. Estou de acordo. Todo. De acordo. Entón, sí, eso xa cho digo eu. Os vellos tamén aprenden, que a veces tratamos os vellos como, de verdade, que hai vellos que lle din clase que te instalan o certificado electrónico no teléfono, e de verdade que, bueno, maiores, perdón, pero que sí, que a veces os tratamos como pobriños, non saben, tamén aprenden, moitas veces máis rápido que nós. Un tema, acceso a pistas de pádel, que me alegro moito de que este digitalizado, o sea que parabéns por esa parte. Logo, unha pregunta relacionada ca zona do río, entre a Don Blanco e as piscinas, desrozaron aí, a verdade que se ve moito máis claro todo, pero hai uns troncos que me comentan veciños e eu vexo todos os días que levan aí moitísimo tempo tirados, non sei se hai alguna intención de quitalos. Bueno, pois con respecto ás persoas maiores, eu creo que nós que vivimos día a día a actividade no Concello, vemos que moita xente, cando se ten que enfrentar, moita que ven a pagar algún tipo de tasa, a facer algunha gestión que é online, nós vemos o que pasa con esa xente, e hai moita xente que non é capaz. É certo que vostede daría de clases e os que van aquí á aula CEMIT, pois ao final teñen esa voluntad e eses van a funcionar, pero os demais non. En todo caso, repito, daremos unha volta e o trataremos nalgúnha comisión. Con respecto ao río, eu creo que quen nos pode contestar é Miguel, o concelleiro de Obras de Parques e Jardíns, que é o que... Pero dicir que se pode facer se non o quita a Confederación esos troncos complicado. Hemos debrozado a nivel concello esa zona, pero hai que facer a petición á Confederación. Sí que se pode facer.
posiblemente os quiten. Vale. Máis preguntas? Dos, sí. Sí, hola, buenas tardes. Yo quería hacer una pregunta. En el río Mariñán hay una pala que está limpiando el cauce, todo aquello, y está arrimando toda la tierra hacia la derecha, pegada a la carretera. Mi pregunta es, me imagino que esa tierra la llevará para un camión, o la van a dejar allí. Está toda lo que es toda la tierra. Esa terra vai se retirar, porque o que estamos facendo é limpar o cauce para que cando nos veña a arrollada, pois que o cauce este limpio. Evidentemente a terra o que pasa é que sacarase cando teñamos toda a labor feita. Como vi todo así, todo arrimado. O lunes, bueno, pois o lunes. Y nada, traía también lo mismo que aquí el voceiro del Benegal, lo del río, que en primavera yo ya había traído también un ruego de que a ver si se podía limpiar aquello, porque cada vez se va acumulando más y más y más, y si hay que decir a la Confederación que lo limpien, pues diremos, porque aquello está bastante. Y después traigo un ruego viniendo de Vegamolinos entre el lavado y engrase y lo que era antes el Galiñas. Hay un trozo de acera que es imposible caminar por encima. Es que ahora, el momento que llueva un poco, aquello es una pista de patinaje. Entonces, que vaya un poco lo de la limpieza y que le pase una manguerada, porque aquello está que da pena. Bueno, sí, la limpieza... Cerezas, ya lo dijo Suso, que eran cerezas. Cerezas silvestres. Y están todas en el suelo y aquello está intransitable. Está intransitable. Se confundieron al plantar y es un cerezo que da fruta. Claro. Has limpiado dos veces con máquina a presión y hay que volver a limpiarla y hay que quitarlo. Pues es igual que donde está la rotonda de arriba, donde estaba antes el paso a nivel, allí también hay otros árboles que echan ciruelas y no está tan fuerte, pero pasa lo mismo. Entonces procurar... Pues te enseño la foto, además tú que pasas todos los días por allí. Bueno, pues habrá que limpiar outra vez. De todas formas, o que temos que ter en conta é que a futuro os árboles que vayamos repoñendo ou plantando, pois habrá que evitar que sean árboles deste tipo, que claro. Bueno, máis preguntas. Non hai? Algúna pregunta máis? Tamayo. Buenas tardes. Bueno, lo que voy a hacer es un ruego, es una cosa muy sencillita, porque ahora se está celebrando el campeonato de tenis. Entonces, pues, los participantes que vienen de fuera, pues están viendo que la luz por la noche es bastante reducida. Entonces, nada, era simplemente para ver si se podían cambiar las luminarias por unas de mayor intensidad. Está previsto, eu xa yo comentei no seu momento o electricista. De todas formas, reforzouse a iluminación fai pouco, É dicir, non temos os lúmenes que pode ter unha pista de Roland Garros ou de un gran torneo, pero sí que se reforzou bastante a iluminación. Pero sí que é certo que donde temos halógenos ou donde temos LED con pouca potencia, sí que o electricista está no tema, cando poida, evidentemente. Gracias. Algúna pregunta máis? Nada, unha pregunta sobre o tema da calimochada do día 30 de agosto, que enterámonos por os carteles que vimos na calle. A ver, a calimochada ou calibarco, que era como se chamou, pois foi unha petición de unha asociación para organizar esa actividade, como outras asociacións teñen organizado outro tipo de actividades, pois chámese a festa da cerveza ou calquera outra deste tipo, e a nos único que nos pediron foi o permiso para celebrarla ali naquele espacio. Vale. Despois, dous robos. Un os vestuarios do campo de fútbol de Viloira están limpando algunhas máis voluntariamente. Entonces, a ver se o Concello se pode facer cargo deso, porque creo que temos que dar unha imaxen que moito mellor desas instalacións. E o segundo rogo é que o fío da moción que presentou o BNG, eu creo que se debería crear unha comisión neste Concello por parte da Alcaldía, contando con todos os grupos para aportar ideas para o que decía a miña compañeira antes, do tema de que moitas veces nos povos non se consigue que a xente sepa como ten que defenderse, inda que teña os medios,
ao mellor temos que lles enseñar, Protección Civil ten que lles dar algunha explicación, porque realmente cando é a necesidade é cando se ven as deficiencias. Entonces eu creo que por parte da alcaldía se podía mirar a ver se ca colaboración de todos os grupos podemos facer algo para que isto non volva a pasar. A ver, con respecto, empezando polo final de todo, eu, desde logo, non teño ningún inconveniente en que creemos unha comisión, ou que na comisión de obras, que xa temos a comisión de obras, falemos do tema, e incluso que, ao mellor, alguén experto, porque hai moita xente de prevención ou de protección civil, hai xente de bomberos, aquí temos o parque de bomberos, que ao mellor nos pode asesorar e nos pode dicir, oye, pois, habría que organizar en cada pueblo unha actividade para que os veciños asistan e poidan saber como enfrentarse en cada momento ao tema. Eu creo que o que é formación me parece sempre importante. E con respecto aos vestuarios de Viloira, sí que se me consta, me mandaron un WhatsApp. A ver, nos vestuarios de Viloira hasta ahora quen os está limpando así daquela maneira, é dicir, que non ten obligación de facer a limpieza, é o conserje, que é o mismo que atende o campo de fútbol de Calabagueiros. Entonces, a ver, hai outras instalacións municipales que teñen outros clubes que os propios clubes tamén fan a limpieza. En todo caso, lle digo que estamos redactando os pliegos, ou están xa casi listos para salir os pliegos da limpieza de distintos edificios municipales, e quero recordar que algunha hora nos iba, me parece, Marca, algunha hora metíamos para esa. Por exemplo, no que é o hangar de Piraguas, a limpieza do día a día teñen que facer eles, os do club do fluvial. Bueno, pero quero dicir, nós ali sí que no hangar de Piraguas se lle fai unha limpieza, non sei se periódica, cada non sei quanto tempo, e esta daqui tamén, o que é o conserje, pois fai, recolle as papeleras e pasa a fregona, pero tampouco ten obligación de moito máis. Pero en todo caso sí que o teremos en conta. Algunha intervención máis? Pois se non hai nada máis, levántase a sesión.